Ola a todos. A principios do século XX puxéronse de moda as charangas, tamén chamadas murgas ou músicas. E tiña o seu sentido, porque contratar unha charanga era moito máis barato que contratar unha banda. E, sen embargo, a hora de tocar, as charangas facían pezas das bandas, pezas dos gaiteiros tradicionais e tamén aquelas pezas que seguían poñendo de moda. Moi cerca da comarca de Santiago, no concello de Teo, no lugar de Cornide, formouse en 1910 unha charanga que foi mítica. Fixéronse chamar Sexteto Enxebre dos Hermanos Lamas. Estaba formado por 5 irmáns e un primo. Eran todos carpinteiros e canteiros. E colleron unha fama tremenda naquela época. O que pasa que a guerra rompeu o grupo. De feito, 2 dos membros dese grupo morreron na fronte. Eso sí, cando a guerra pasou, o grupo rexurdiu e mantívose vivo ata o ano 1998. En todo ese tempo, se podedes imaginar que por ela pasaron un montón de músicos. Hai unhas semanas celebrouse unha homenaxe precisamente a esta charanga e xuntáronse os músicos que aínda quedan, dos que tocaron en distintos momentos. E esta noite, en Alalá, volvémonos a xuntar. Aquí os temos ensaiando aí detrás, esperando para empezar. Así que esta noite ímonos escoitar a eles e a familia dos Hermáns Lamas para recuperar as historias e o son de todo un século. O son do Sexteto Enxebre dos Hermanos Lamas. A historia de hoxe comeza como nos contos, hai moitos anos, en 1910, cando 6 membros dunha familia deciden formar un sexteto con clarinete e saxo. Ocorreu en Calo, moi cerca de Santiago de Compostela, e de contado tiveron un éxito arrebatador, pero claro, desde aquela atravesaron por épocas de éxito e alegría e por outras de tristura. Durante a guerra perderon varios membros do grupo. Nos 40 souberon refacerse e continuar, e 100 anos despois seguen sendo recordados e queridos. Hoxe en día, descendentes dos descendentes daqueles primeiros músicos seguen a tocar no sexteto coa honra e a solemnidade que dan máis dun século de experiencia. Eran moi recurridos no seu momento, dado que solucionaban todos un pouco que era a vida social, lúdica. Ben, podían ensamblar perfectamente o que eran os actos religiosos, unha procesión, un alzar, unha salida da misa, e ao mesmo tempo, pois, eran capaces de cubrir o que é o aspecto todo dunha verbena. Son persoas moi hábiles e moi vivas, entonces que fan? Copian rapidamente melodías chamativas ou que se popularizan. Entón, rapidamente adaptanos ao seu repertorio e conquistan moi ben a xente. Nunca deixan de lado o que son as bases tradicionais, falamos das muñeiras ou das xotas, sempre van permanecer, pero o seu repertorio vai ir en aumento, por exemplo, a foz, tangos, pasodobles, todo o que vai demandar o que é a xuventud. Ese conxunto tocaba moi ben. Das charangas que había, que eu conocín, era a charanga máis completa. Porque as piezas esas eran feitas polo señor Mon, pero de música. Sí. Para nós, para min e para os outros, era de oído. Pero son feitas por música. E ti, a donde había festa que tocaban os Hermáns Lamas, ibas ali? Eu como pudera ir, que me deixara meu pai ir e tal, eu dixo, tens que facer isto ou aquilo, estaba na casa e facía para irnos escoitar. Por qué? Porque me gustaba moito sentir este soprano. Parece que se poñía os pelos de punta, así. Nos primeiros anos o grupo familiar eran os 5 irmáns, Ramón co clarinete, Manolo e Pancho coas gaitas, Albino co saxo, José coa caixa e o primo Santiago que collería o bombo.
Naqueles primeiros anos xa eran supercoñecidos nos arredores de Santiago. E claro, con tanta música, tantas festas e tanta fama, as mulleres caían rendidas. O gaiteiro do grupo, Pancho, coñeceu nunha festa a unha fermosa moza, Clotilde. Foi vela e Pancho xa deixou a moza coa que levaba 3 anos. Hoxe en día, Clotilde ten 96 anos e segue lembrando aquel músico que a namorou e co que pasou toda unha vida ata que a morte os separou. Iba aos bailes e que os rapaces bailábamos uns cos outros. Alguns davam por aquí, outros máis grandes. E estaba bailando ali com un moi pequeniño. Dixo-me, Clotilde, vamos a bailar, digo que ti bailas moi ben. E fomos bailar com aquele rapacinho. E estávamos en frente do bar. E do bar salía un señor, uns chicos, os que estaban dentro. E vai, me botou a mão e disse, ela, vem bailar comigo. E ti vai dormir, menino. E acolheu-me, nunca mais me deixou. Era Pancho ese? Claro, era Francisco Lamas. E cando nos casamos, eu tiña 17 e eu tiña 24. Tiñan fama daquela? Sim, moita. E canto máis fama colían e agora ultimamente eran non personajes, pero tiñan o seu valor, porque non chegaban a nada para ir tocar, para moitas cousas, que eran moi listos. Eran guapos, músicos, traballadores. Hai traballadores, sí. Esta é na actualidade parte da familia Lamas. Pepe, o do saxo, é fillo de Clotilde. E o do clarinete, Miguel, xa é neto de Pepe, é dicir, que este rapaz xa é a 4ª xeración de músicos da familia. Sentado tamén está Modesto, o gaiteiro. Parece increíble ver como un século despois o xerme da música segue rebulindo nos descendentes dos Lamas. Teño que presumir de como era esta xente, non? Meu pai e meus tíos. Era unha xente fenomenal, que eles, eu penso que só vivían para a música, e que a música. Aparte do seu traballo, porque tamén algún deles tiña traballo fastidiado, jodido, como pode ser de canteiros, non? Pero era unha xente que jamás estaban cansados para tocar, jamás. E logo tiña unha cousa moi boa, que non había discordia ninguna entre eles. Ali, o que dicía un iba a misa e punto. Eran fenómenos, vamos, fenómenos. Eran todos canteiros e carpinteiros. Sí. Esa primeira xeración, canteiros e carpinteiros, e tiñan, además, moita fama por esta zona. Sí. No, porque, por exemplo, os que eran carpinteiros, tanto facían un carro das vacas, como facían un señor armario da cociña, que ainda hai algún que ainda viven hoxe por aí, Claro, falamos dunha época na que todo se facía. Pero fíjate, xa daquela lle facía desmontable. O da canteiría e da carpintería veullos os fillos polo pai. Xuntos traballaban nas obras e na música, e quizais iso foi o que facía deles unha familia tan unida. Na zona de Cornide, en Luou e en toda a contorna, perduran as obras dos Lamas, non só na memoria dos vellos, senón en cousas que aínda podemos tocar e admirar, como este edificio feito por eles en 1905, o muro da igrexa de Luou. As obras deles, eu penso que sempre foron de prestigio e de duración. Non eran chapuceros, non
Eles jamás facían unha chapuza mal feita, por barata ou cara que fora. Fundamentalmente o patrón, o vello Lamas, súper disciplinado. E iso tiñan que mantelo os fillos e toda a xente que traballaba con el. Non deixa de ser curioso que houbera esos 5 irmáns que tocaran con un pai que non tocaba, pero que era o que marcaba a disciplina. Traballo, música, música, traballo, non? O vello, eu xa o repetí máis veces, o que tiñan unha cousa de bo, que eles podían ir para arriba, ensayar, levar amigos, hasta a hora que fora. Pero o día seguinte, en pé, pero como no ejército, igualito. Sí. Decía o meu pai que eles, o mellor o domingo, algo tamén chegaban algo tarde, en fin, e tal, non decía nada. Pero chegaba pola mañán o lunes e abría a porta da habitación de cada un. Muchachos de punta, era o que lle decía. Muchachos de punta. E non volvía atrás outra vez, Non. O rato xa estaban todos andando, cada un por seu sitio e pitando. Sí. Era un home de carácter. Sí, un carácter, cuidado, Pois desde a casa do finado abuelo, cando viñamos nós aquí, sempre algún recadillo, estaba sempre por aí por fora, partindo leite, nem pareceme que ainda estou vendo. Hoxe era rapaz e viñas aquí e sempre che daban un trozo de chocolate, un trozo de pan de trigo, tiña unha mesa aí fora, e aí había verbena, había de todo, sempre había música aí. Hombre, primeiro Lamas sempre foron sempre educados, e o tío Ramón sempre había de ter algo aquí con que tocar. Ou clarinete, ou algo, e despois ás noites, que cando a tía Aurora non preparaba a cena, el iba para arriba para a sala e veña golpe de clarinete, a milla xe preparaba un par de pezas para o domingo, iban a tocar e xe levaba un par de pezas novas. O que se encargaba do repertorio era Ramón. Sí, Ramón, sí. Estas partituras son as orixinais deles, as que escribía Ramón. Sí, hai algunhas orixinais deles e outras compostas. Adaptadas, digamos. Adaptadas. Bueno, digo que tocaban todo tipo de pezas. Que el año pasado por agua, danza árabe, fiesta húngara. E xa daquela lle mandaban partituras de Valencia, dunha casa de Valencia e outra de Barcelona. E a mí facime gracia que nos contaba ao final papá que o tío Ramón era o que tiña máis pinta de parvo. Baixiño, unha cara ancha, parecía medio indio. E cando os outros tiñan boas camisas para salir, el arreglábase diante dos outros, pero a mellor camisa virlaba ya el. Era un presumido del cara. Ao final era o máis listo de todo. Sí, bueno. A formación actual non dista moito da formación dos primeiros anos, porque o sexteto enxebre Hermanos Lamas de Cornide incorporou xa case desde o comezo o clarinete e o saxo. Por qué? Pois por ir coas modas. Naqueles anos era toda unha novidade e un luxo saber combinar unha gaita con instrumentos de banda como o clarinete e o saxo. Ao teren esta novidade, chamábanos para todas as festas, romarías pequenas ou festas como as do Apóstolo. Nos anos de antes da guerra, o grupo era super coñecido. Tes 96 anos. O mundo está peor que cando ti eras unha nena. Crees que sí? Sí? Además, cando era xoven. Pero daquela, non é certo que túa nai a veces se tiña que vestir de home para ir ao muiño? Sí, bueno, era ela porque tiña medo. E por que tiña medo? Por que se vestía de home? Mi madre quedou viuda de vivos aos 33 anos. Que é viuda de vivos? Non sabes que é? Non. Pois Dios queira que non sabes nunca. Pero explícamo, por favor. Explico-te que lle marchou o home para Buenos Aires e non se acordou máis dela. E para que se vestía de home? Sería para... eu non sei.
O que sei é que tiña unha pistola. Tiña unha pistola? Era un Brausio, que non era pistola, era revólver. Entón eu dicía allí, mamá, non sei por que leva ese revólver no bolsillo. Miña niña, non é para facerle mal a nadie, que é para defenderme eu se me fai falta. Ti onde veches que a pistola tamén? Eu se iba de compras e algún día me collía a noite ou así, levaba, sin intención de facerle mal a nadie, senón que me fixeron, Xusto no momento de máis fama do grupo estalou a Guerra Civil. Daquela Albino, Manolo, Pancho, José, Ramón e Santiago aínda eran novos e estaban en idade de ser chamados a filas, aínda que algúns xa tiñan familia como Pancho e Clotilde. Coa guerra xa non había festas e o grupo tivo que parar a actividade, pero a maior traxedia estaba por vir. Na fronte caerían 2 dos 5 irmáns, os máis novos. Ti acordaste do día que se declarou a guerra? Sí. Acordaste dese día? Dese día de todo, declarouse, pero xa chamando xente. Pero a xente debía ter moito medo, non? Xa daquela, ou non? Non se conocía moito medo, non se conocía o que despois deu. Mira que na batalla do Ebro, tan grande foi que morreron cabalos e a xente e nos daban enterrados, veu no periódico, e tirábanos todo ao río Ebro. E o río Ebro, en vez de levar auga, parece que era sangre. Non sabes de tantos que tiraban ali. E se quedaron sin xente dunha parte, máis da outra. Pero aí morreu José. Despois de José chamaron a Albino. Sí. Que era o pequeno. Sí. Pois vaya disgusto tamén, non? Outro máis. E despois chamaron ao xenro. E morreron os 3 na guerra dunha casa. Os 2 irmáns, a mãe e o cuñado, o home da irmán. Morreron todos lá. Houve un momento no que tamén chamaron a Manolo. E despois chamaron a Manolo, sí. E ofreceuse o teu marido para ir no seu sitio. Porque Manolo xa morría na casa antes de ir para o servicio. Tiña medo. Dicía, eu vou pondo meus irmáns. Eu xa vou pondo meus irmáns. Pobre, que non me extraña que tuvera medo. E entón dixo o meu home, non, que agora xa ímos á retaguardia, agora xa non ten dúda. Pero a ver que o irmán estaba con tanta pena, casi enfermado, dixo, nada, mi padre, reclama Manolo e poñame a mí. E foi, mira que boa falta nos facía na nosa casa, pero, claro, salvalo o outro. Pois ti terías un disgusto tremendo, non? Cando viñan da guerra, como viñan? Cheo de piollos, a primeira cousa. A primeira cousa era esa. Había que desnudarse todo nunha habitación e aquela roupa metela xa nunha pota de auga fervendo. No fondo, andaban os piollos mortos xa. Bueno, como se foron areas. E cando decidiron volver a xuntarse? Porque supoño que non sería fácil, porque con tanta tristeza e tanta pena ca guerra. Eles tiñan moito amor á música porque o máis vello era o segundo director da Municipal de Santiago. De aí se formou o grupo. Entón, despois da guerra, quen tocaba era Ramón, Manolo e Francisco. Pancho. Ti chamabas de Francisco ou Pancho? Chamábamos máis ben Pancho. E despois colleron outros músicos? Outros, claro, calquera, dali dos que sabían que tocaba. Bueno, como empezou outra vez? Volveron a haber festas? Que nos chamaba? Volveron a haber festas, porque antes non sabía. E nas festas que había, eles chamábanos. Non daban feito. E volveron a unirse outra vez cos de fora. Dios, non daban feito, tiñan tanto traballo, sí? Tiñan, porque os ramas eran moi sonados, eran, bueno, uns personajes daquela,
A primeira conciencia que vos tendes da música na vosa casa de cando é? De sempre. De sempre, sí. Cando viñan tocar pola zona na cercanías de Lugo, deixaban os instrumentos todos na casa. Aí é onde nos os planchábamos. Na casa dos abuelos ou na vosa No, casa? na nosa. Na vosa Na casa. nosa. Como xa ao final do meu pai tamén se levaba e pois Aí xa remexíamos nos tocábamos no saxo, no clarinete. Os anos 50 e 60 foron especialmente complicados para os sextetos porque foron perdendo protagonismo nas festas coa aparición de novos ritmos que xa se escoitaban na radio. O sexteto dos Irmáns Lamas tamén sufriu consecuencias. A figura do gaiteiro comezou a desvalorizarse, as orquestras foron ocupando os palcos e o son das gaitas empezou a ter menos seguidores. E daquela, cando, a donde vos chamaban, por exemplo? Porque, diste, non lle daban mérito, pero seguían vos contratando. No, seguían, pero menos, Xa non había tanta demanda como cando eles eran máis xóvenes. Se ti viviches tamén a incorporación das orquestas ás festas. Sí, por supuesto. Claro, cando eu tocaba con eles as orquestas eran número 1. E os lamas como vían eso? Moi mal. Esta xente por aquí todo de redor non podía ver os gaiteiros nin as gaitas para nada de nada. Nada de nada. Os da miña generación, Hombre, ademais, te falabas con amigos e dice, oye, o Mallo de Miduído, é que quen hai? Están o gaiteiro de Landeira máis a orquesta tal. Se había orquesta, a xente iba. Se había unha gaita só nas familias de Luís. Dábache ben corte ir a tocar, dábache corte incluso ir vestido. Totalmente. Totalmente. Eu, de hecho, sempre por debaixo do pantalón sempre levaba un pantalón fino e nada máis que terminar eu xa sacaba o pantalón este e me quedaba con o meu pantalón e a camisa. En esa época, a verdad que tampouco me estaba moi ilusionado. De hecho, puden aprender moito máis do que aprendí, principalmente co tío Ramón, e, pois, abandonei-no moi pronto. E agora dache pena, non? Non ter aproveitado máis aquel... Claro, por supuesto. Eu acordome que meu abuelo acababa de tocar as cancións, eu estaba quedándome a dormir, e el sempre a tocarme a canción a beiriña da cama. Sempre me quedaba a dormir, sempre tocando el o saxo, a gaita sempre, eu non sei como facía para quedarme dormido con ese ruido da gaita ou do saxo, pero sempre me quedaba dormido oindo ao meu abuelo aí na beiriña da cama. Non sei, parece que me sale algo daqui de que teño que tocar a flauta. É o instrumento que máis me gusta. Eu toco o clarinete e a gaita, pero a flauta é o instrumento que máis me gusta. Sempre que estou triste, contento, feliz ou como sea, sempre estou aquí no meu recunchiño na miña cama e sempre a tocar. Pois estou moi orgulloso deles. Ostras, son o último que queda. Eran daqui de Corrido, os hermanos Lamas da charanga de Cornide, era o deles. Sempre que había aquí festas, sempre se viña a tocar aquí. Pero nós tocábamos en moitos sitios, en tantos sitios que xa non me acordo de tantos que tocamos. Era unha familia, que era unha charanga, pero era unha familia. E ben feita, mentres que eu tuve na charanga, era unha charanga ben feita. Nos 70 e 80, o grupo continuou e seguía tendo sona en festas como as de Santiago en Padrón ou nos Cabezudos en Compostela, que daban chamados dun ano para outro, aunque como o centro de operacións do grupo era Calo, onde disfrutaban especialmente eran nas festas que facían na antiga Carballeira de Cornide.
Para daquela eran unhas festas boas. Era o que había. Pero, vamos, era a festa, xuntaba moitísima xente, bailaba o agarrado como Dios manda. Festas auténticas de campestres. E despois tamén había desfiles por aí, por esos camiños do carro por aí cara ao monte. Ai, sí, sí. Ir tomar os aires do campo, de noite, que está moi ben. Ti eras un pouco pequeno do grupo, un pouco non eras o pequeno do grupo, e tratábante con moito mimo e con moita atención. Sempre dis que te trataron moi ben os lamas. Sempre me trataron moi ben, e o rapaz había que mirar polo rapaz. Eles sempre estaban mirando o rapaz está aí, está aquí. É certo que a veces tocaba unhas peces para que ti baixaras a bailar? Ai, eso moitas veces, eso case sempre, como houbera altavoces e micrófono, aí o señor Pancho xa me decía, porque como sabía que a mí que me gustaba ir bailar tamén, entón se dicía, a ver, chascarrillas, dejaba así as mans, a ver, chascarrillas, a bailar, que vamos tocarnos. Eso tocábase de pero tres, despois tens que vir arriba, tens que vir a tocar jota e muñeira, dicía, vale, e eu veño a bailar. E así que eles acababan, el tocaba o tambor, e sea o bombo, e eu a gaita. Tiña que tocarlle jota e muiñeira. E ela a truxar de contento, claro. A truxaba que... E dicía, despois, cando acabamos, íbamos para tomar a tasiña onde estaban os outros no boliche do viño, e chegaba ali e petáballe así a meu tío. Dicía, Furelos, que che está pisando os tacóns, que che está pisando os tacóns. Vamos, que ben. Desde moi pequeno, Germán amosou ter un talento especial para a música. O señor Ramón dos Lamas, de contado o soubo ver, e a pesar de ser un neno, Germán nos 60 xa era todo un gaiteiro que acompañaba os irmáns Lamas polas festas co peito cheo de orgullo. Cando empecé, tendería 13, 14 anos. Salimos a tocar, e cando cheguei á casa xa eran as 8 da mañán, porque nevara moito. Entón metémonos ali na taberna a ver se paraba de nevar. Cando salimos dali xa había día. O do bombo resbalou, caeulle o bombo e veño o bombo a rolar por alá baixo e ele atrás do bombo e os outros a rirse. E aquilo foi unha cousa que a mí me chistou sempre. E despois chegamos á casa e dime miña nai, Germán, mande, home, xa empezaches ben. E dixenlle eu, bueno, non podemos vir antes, está todo nevado. E vestínme, e xa fun para traballar outra vez. Nós temos tocado cos irmáns Lamas 3 horas seguidas sin repetir a mesma. 3 horas? 3 horas. Pero son un montón de pezas. Sí. Ando tocando en Padrón, un día á tarde, na calle, pessoas me mirando. Buenas tardes, paramos. Podían vir tocar ali a Arzúa. Ustedes cobren o que queiran. Non tratamos nada. Chegamos ali e se lle tocamos vir unha muiñeira. Tiñamos un queixeiro que facía falar a caixa. Empeza a vir xente de redor. Empeza a caer pesos no medio de nós, puñados de pesos. Flum, flum, flum. Nós mirando tocando a tal, que pasa aquí? E veo a señora con a bandexa, usted para ustedes. Espera que me vou cambiar eu. Eu sei os cartos que ali botaron. A hora de repartir os cartos tamén se facía por igual. Sí, viñan a veces, estábamos tomando o viño ou calquera cousa, e viñan para pagarnos e decía Ramón, bueno, agora xa que estamos xuntos, a ver, cada un, e vai. Sí, a partes iguales. E o home quedaba mirando e decía, concho, é o pequeno gana como os grandes. E dixíalle Pancho, tamén toca supla como calquera grande. O Panchiño sempre estaba defendendo, sempre. Eras un pouco o neno de todos, non? Sí, como era o máis noviño, e eles querían que viñera repuesto atrás, que era o que... Eso estaban preocupados por eles, de que non lles viñera xente. Claro, os que eran mozos, iban ás mozas, e para ir ás mozas, ou decirlle mañán veño te ver, se estabas tocando, non era certeza. Claro, o problema é se eras músico, as mozas gustaballe, pero despois non podías ir a velas. De normal que eran de lei, esperaban. Eran dele que as mozas? Claro. Pero o enfado non cho quitaba nadie. Bueno, un enfadiño sí, pero despois... Tamén a reconciliación, non? Claro, todo pasaba, porque ibaste a divertir, tamén sempre bailaba. A que quería un esperaba, home. Sí. Non o perdías.
eso xa di o refrán, geiteiriño serás, alegre andarás, pero rico nunca morrerás. Así que... Quen dos dous é o que canta cando tocaba a gaita? Ti? Bueno, Algo que aprendeches dun tío teu? Que tocaba a gaita, mas cantaba. Tocaba eu. E que cantabades? Cantábamos unha pieza que tocábamos, mas cantábamos. Xa me compraban a gaita, eu non a quixen vender, porque a gaita gaitiña era da miña muller. Mentras que das os dedos soplabas outra vez. Entón, era da miña muller, xa me compraban a gaita, eu non a quixen vender. E despois tiña outra parte, de moreniña por morena, xumbalará, xumbalará. Teño cho ollo botado, has de ser miña muller ou non hei de ser casado. Has de ser miña muller ou non hei de ser casado. E despois botábamos unha parte que... A outra vez, e así acababa. Que bonita, Era farra que había. O señor Ramón, cando enfermou, pediu-vos que... Sí. A única cousa que vos pediu é que seguirades levando o nome dos hermanos Lamas... Sí, xa hai momento, sí, se van. É como se fora vos. Pero tedes que seguir co letreiro nos chalecos, hermanos Lamas de Calo. Para eles era un orgullo tremendo. E para vos? Era para nós tamén. Seguramente, cando crearon o sexteto en 1910 ou cando construíron este edificio en 1905, pouco se poderían imaginar os Lamas que neste lugar se lles faría unha homenaxe 100 anos despois. Nelas puxéronse partituras do señor Ramón e instrumentos da formación antiga e ata se presentou un libro que recolle a historia dos irmáns Lamas de Calo. Grazas a esta homenaxe organizada pola Asociación A Regionalista, descendentes dos Lamas como a Pepe, Modesto e Miguel ou excompoñentes do grupo como Manuel e Germán decidironse a coller os instrumentos para recordar vellos tempos. Foi algo moi especial non só para eles, senón para aqueles que medraron, que se enamoraron e que bailaron coa música dos irmáns Lamas. O meu pariente. Vimos de traer unha foliada, fácil. Que tal, Guerrino? Que tal? Más vello. Os Lamas, caraja. Que me dera que viviran hoxe. E tocaba ao final do señor Ramón, Manolo, o señor Pancho, Manolo fillo. Non me vou acordar de todos, filliño. Vaya bailes que tiña que pegar usted, non? Perdín de pegar moitos por non haber con quen. Pois agora volvo a ver os hermanos Lamas aquí, veus? Nin a guerra, nin as tristezas máis profundas, nin as penurias, nin os cambios do século XX foron quen de soterrar o soño que hai 100 anos tiveron aquel grupo de rapaces. Pancho, Ramón, José, Albino, Manolo e Santiago, os irmáns Lamas, superaron a fame, o medo, as ausencias enormes daqueles que foron perdendo e conseguiron que durante un século o grupo se mantivera co mesmo nome. E hoxe, coñecendo a súa historia, descendentes e compañeiros seguen tocando co mesmo orgullo, coas mesmas notas, coa forza e co sentimento deste sexteto orixinal, os míticos hermanos Lamas de Calo.
Unha vez fomos tocar para Ortoño, para a parroquia de Ortoño, e cando me chegamos alá, vexemos un choia lá en río na punta do Carballo, e era o palco para nós. En riba dun carballo? Na punta do Carballo. Fixeron un palco alá, no palco que había no medio redondo era a banda. Alá contra un muro que había, o da orquesta. E nós fixeron na punta do Carballo, cas escaleras así en redondo, como se fora a subir para un campanario. Igual. Alá para arriba. Eu, cando subín alá para arriba, arrei así as tablas, fixen así, a ver se estaba seguro, pero estaba seguro, sí. Estaba seguro, e alá tocamos, alá en riba todo o tempo. Alá na punta do Carballo.